Moi boas tardes, benvidos unha tarde máis ao pabillón Pablo Orbello de Bueu para a disputa desta derradeira xornada número 30 da Primeira Nacional na súa tempada 23-24. Hoxe visítanos o Balonmano Reconquista de Vigo, equipo que xogará formando con número 4 con Celso Alonso, número 7 Iago Vidal, número 11, Nicolás Lamas. Número 13, Javier Freijeiro. Número 14, Sergio Altirriba. Número 16, un ex da casa, Gerai Simes. Número 17, Pablo González. Número 21, Iago Rivas. Número 23, José Enrique Costas. Número 31, Anxo Fontán. Número 33, Agustín Franco. Número 44, Ignacio Costas. Número 64, Hugo Alonso. E número 99, Aarón Rodríguez. Equipo adestrado por Víctor Garrido e auxiliado por Arturo Rodríguez e Arturo García. E por parte dos nosos guerreiros azuis, número 4, Mauro Bacelar. Número 5, David Iglesias. Número 6, se despide se hoxe, Javi Torres. Número 8, Roque Arias. Número 11, Eber da Costa. Número 12, Jaime Moldes. 17, José López Josiño. Número 26, tamén vestindo por última vez a camiseta do Bueu, Gonzalo Freire. Outra retirada, número 29, Edu Alonso. 31, Martín Cadilla. Número 44, a derradeira das despedidas, Miguel Pérez. Número 66, Iván Fernández. Número 68, Raúl Dios. Número 77, Julio José Ferreiro. Número 83, o Samurai Eloi Malvido. E con número 88, Adrián Suárez. Equipo adestrado por Luis Montes, auxiliado por Manuel Montes, e polo que será tamén o seu derradeiro partido hoxe en Bueu, J. Esteve. As colexiadas do encontro, as señoritas González Fernández e Vázquez Román, auxiliadas por Edelmiro Otero e Ángeles Piñeiro na mesa. E antes de comezar o partido, hoxe queremos rendir homenaxe aos nosos equipos campións da categoría infantil. Comezamos coa categoría infantil feminina. As nosas campeonas de categoría plata. Imos a darlle un forte aplauso. Infantil femenino. Recordamos, campeonas Liga Prata, xogando esa eliminatoria de clasificación a Final Four, da que non se puideron clasificar finalmente. E imos tamén a darlle a benvida e un caluroso homenaxe ao noso equipo infantil masculino, campeón da Final Four a pasada fin de semana e clasificados para o sector nacional que se disputará durante a vindeira fin de semana. Aplauso para o noso equipo infantil masculino Supermercado Camar. A canteira de Bueu dando moitísimas alegrías e seguro que van a ser moitas máis. ¡Ala Bueu!
Aí están os nosos equipos e agora sí, a disfrutar do espectáculo do balonmán de Primeira Nacional con este partido. Bueu Atlético, balonmán Reconquista. Que tal? Moi boas tardes, benvidos a canle de YouTube do Bueu Atlético Balonmán. Hoxe, como os escoitaba pola megafonía, esta derradeira xornada de balonmán aquí no Pablo Orbello, xornada número 30, onde nos visita o balonmán Reconquista de Vigo. E o meu carón de novo, como sempre, Alberto Calviño. Que tal, Alberto? Que tal? Boas tardes, Alberto. Vaya forma de empezar, Firmo todos os fins de semana por ter a toda a nosa canteira aquí e poder celebrar os éxitos e o que, vamos, o que nos están facendo anticipar do que pode vir. Vaya maneira de empezar. Sí, moito que vai a vir. Recordamos que ainda lle quedan a ese supermercado Camargo infantil masculino, ese partido de... que, bueno, esa vindeira fin de semana tocará xogar ese sector nacional, todavía sede por decidir. A espera estamos dende Bueu de ver que pode ocurrir. Pois nada, Alberto, hoxe xornada de despedidas tamén. Sí, aparentemente sin moito en xogo, máis que acabar ben, con unha boa sensación, con boas expectativas tamén por cada un dos aficionados. Realmente cos puntos que temos non podemos, bueno, o Galdar non nos pode coller, que temos por debaixo a 4 puntos, temos o Siria por riba a 2 puntos, que ten un partido complicado este fin de semana, e o Reconquista algo parecido. Está neste momento cuarto, quero recordar, con 37 puntos, sí. E ten amenaza o Carballal por debaixo a un punto, pero tampouco pode acceder a un posto superior, xa están os postos arriba, está asignado para o Lanzarote, e sí que vai ser complicado, aí están a un puntiño o segundo o terceiro, pero realmente nós estamos na zona, vamos a decir, máis ou menos tranquila, que nos pode permitir disfrutar dun bo partido. Destacando tamén, que non quero olvidarme, que non nos tocou retransmitir la semana pasada o partidazo que fixeron os nosos xogadores nunha cancha dificilísima como é a do OAR de Coruña. Sí, ese OAR xa están os partidos en xogo, moitos deles. Este vai a ser o derradeiro en iniciar. De feito, xa está iniciando, vai ser o Reconquista quen teña. Recordamos iso, que esta xornada todavía posto en xogo para ese ascenso, para acompañar ao Lanzarote na fase de ascenso. Pois iniciando o primeiro ataque xa o Reconquista. Freijeiro con Altirriba no centro. Altirriba non era, sí. Bueno, non era a súa posición habitual cando destacaba nos juvenis, estaba na selección galega. Sí, efectivamente. Estaba máis no lateral. Primeira parada aí de Julio xa. Ben, moi ben Julio xa. Iniciando o Bueu xa esta entrada en pista e quentando. Ever, boa cinta, Ever, que boa cinta, es unha saída polo punto forte. Lástima. Non interpretaron como sancionable ese contacto lateral, atacando xa o balón Reconquista. Fantástica a defensa de Adri sobre ese primeiro ataque do Reconquista. Magnífica entrada, Calvi, como sempre, aquí no Pablo Orbello. Isto é unha maravilla vivilo aquí en directo con toda esta afección e este ambientazo. Atacando xa, defensa aberta, parte do Bueu como está sendo habitual. Escapa de balón a Freijeiro, consigue domalo aí perfectamente ao final Iago. Ven Freijeiro novamente querendo percutir, pero ven aí a defensa de Miguel. Recordemos, un Miguel que ese vai a ser o seu derradeiro partido aquí no Pablo Orbello, vestindo a camiseta azul, que o ano que ven emprende unha viaxe ao estranxeiro por estudios. Aí o erro de Iago no lanzamento. Deixa o listón moi alto nese 3 defensivo, Sí. Muy alto. Vai a ser difícil de cubrir ese 3. Ya está asistiendo Mauro para Eloy. Vai a sacar os 7 metros. Ven esa asistencia de Mauro. José ao lanzamento, primeiro do partido. Esa na posición. Sin cinta, lanzamento directo. Primeiro gol do partido, primeiro gol de Josiño. Lanzamento de 7 metros. 2 minutos, pouco máis de 2 minutos para ver o primeiro gol, a primeira anotación neste encontro. Non estamos habituados a tardar tanto, Calvi? No, a estas alturas en 2 minutos se iban 3 ou 4. Atacando de novo o equipo que xoga de vermello. Altirriba dende o centro, buscando a Freijeiro. Ven aí a defensa moi adiantada de Josiño. Moita profundidade, sí. E atacando de novo de Freijeiro, lanzamento a media altura, fantástico lanzamento de Freijeiro. Moi bo lanzamento. Gol aí de Freijeiro nesta ocasión. Armado baixo, realmente aí non tuvo nada que facer o defensor,
Tamén o Julio encontrouse co balón encima, entrando, atacándose ao hueco. Temos a Roque no centro, con Mano lateral dereito, Eber lateral esquerdo, e José e Adri nos extremos. Está sendo Eloi no pivote, está sendo a alineación habitual en ataque nestes últimos partidos. Eber, nada, hoy conseguía recuperar, casi pero non consigue estaba Eloi, sí. Xa estaba baixando tarefas defensivas. José non se dou conta que ese reseite aínda podía chegar Eloi. Empate, xa está atacando de novo, balón reconquista. Aquí arriba, xogando aí con Agustín no centro, buscaba ben aí o golpe franco forzado entre Mauro e Roque. Fixo unha finta así polo lado forte, ao final sacou o corpo para o lanzamento rectificado, que foi bloqueado tamén en falta. Que se ha que sacar de outra vez, iniciando con doble pivote o equipo de Reconquista. Aí vai Agustín, buscaba cada línea de 6 metros, vai a haber córner normalmente para... Moi rápido aí tamén Adrián botando unha man, chegando a eses pases. Freijeiro, balón vai a xogar Freijeiro, a parada de Julio. Segunda parada de Julio, non se moveu, agantou ben a posición ante ese extremo desde do xogador zurdo do Balón Reconquista. Roque dándolle velocidade, quere entrar, nada. Quería asistir aí a Eloi, pero se anticipou moi ben Agustín. Vai a querer correr aí o Reconquista, chega o balón, pega lleno pé e recuperamos o balón. Pois ven ese repliegue de Eber conseguindo ese erro do equipo de Reconquista. Foi clarísimo. Provocou a distracción. Mauro, outra parada de Pablo. Sí. A colexiada xa fai unha indicación ao defensa que non foi falta en ataque, que chegaba en movimento, chegaba tarde a esa posición. Roque xa indica posición ao pivote, movendo o movimento de espacio. Iniciarás ahora cambio de ritmo. Sae José, Eber desde o lateral esquerdo, Roque, Mauro. Nada, non hai ainda entrada. Ahora sí, Mauro, hai entrada e para. Boa parada novamente de Pablo, do porteiro do Reconquista. Quería sacar esa contra, erro ahora do equipo de Vigo. Mal pase. Ese mal pase, ahora cara a Eloi. Casi consigue tocarlo Roque, pero en Freijeiro na contra, gol de Freijeiro. Segundo gol que anota este en contraataque, pero con moita facilidade chegou. Co salto e o brazo que temamos, lanzou ao lado da cara prácticamente de Julio. 1-2, primeira vez que se pon por diante o Balón Reconquista neste encontro. Un poquinho parados dominando o ataque do Boa Atlético, un pouco fresco e con algo de imprecisión nos pases. Sí, menos dinámico. Aí vai Eber na penetración, vai a haber 7 metros e 2 minutos nesa penetración que consigue Eber. Pois sacou petróleo porque estamos un poquinho espesos, Sí, esa exclusión para Ignacio Costas. Ese número 44. Josiño a intentar de novo, o intentar non, a efectuar o lanzamento, efectuou primeiro, sitúase na posición, colexiados indican, e gol outra vez. Segundo gol de José, segundo gol de Boa Atlético e tamén 7 metros, de momento nos 5 minutos, casi 6 que levamos, marcador baixo 2-2 e os 2 goles que levamos nos de lanzamentos de 7 metros. Cambio defensivo no Boa Atlético, aproveitando a inferioridade que non é tal no xogo porque vale ir a portería. Atacan 6 contra 6, pero con bastante profundidade na defensa, todo por parte de José e de Roque, os dous laterales. Con que forza está entrando. Con que forza, sí. Con que forza está entrando Agustín, creo, no, Agustín Franco dese lado esquerdo. Iago que está no pivote, que ten o balón ahora, que vai a poñer o balón en movimento por parte de Reconquista. Altirriba, man arriba ordenando unha nova xogada. Profundidade, que ven ahora Adrián e Miguel tamén aí axudando. Freijeiro sobre Miguel, oi que ven asistencia de Freijeiro a Iago, golazo. Meritazo para o pase. Meritazo para o pase. Atacándose a Roque, primeira defensa en inferioridade. Finta de pase, retrocede a defensa, aproveitase Roque, diso 2 pasos máis e de antes salta para lanzar e pilla defensas adentro da área, co cal ante o contacto, lanzamento de 7 metros. Volve José a coller o balón para efectuar o lanzamento. Mentras hai cambio na portería despois dos 2 lanzamentos de 7 metros non detidos por Pablo. Sí, entra o compañeiro. O de Bueu, Saltallerai. Pois vamos a ver ese enfrontamento. Josiño, pé atrás, e gol de Josiño. Terceiro gol de José, que sigue mantendo esa excelente eficacia
neste partido, e a que tamén estuvo usando durante gran parte ou durante toda a temporada como primeiro lanzador de 7 metros por parte do Atlético. 3-3. Sigue a inferioridade do equipo vermello, que vai recuperar en breves o seu xogador. Buscando aí cara ao lado esquerdo, apoyándose aí en Nico no extremo. Ven a defensa de Mauro. Sí, porque coa defensa tan aberta, como deixa o brazo executor libre, enseguida saca un lanzamento e pode ver incluso a sanción. Xa está recuperada a igualdade na pista. Vai Agustín buscando de novo. Aí o gol de novo para Iago Vidal, que é un auténtico pesadelo cada vez que recibe o balón, Gana moi ben a posición. É moi difícil movelo tamén, de cara co brazo, vamos, coa posición ganada. Vai ser difícil, van a ter que traballar bastante nos apoios defensivos. 3-4, máis un para o equipo de Reconquista de Vigo. Tampouco presenta unha defensa moi avanzada con moito disuasión, Ever buscando o lanzamento. Recuperamos, hubo un bloquease. Sí, estaba tocado polo defensor de Reconquista, máis a blocaxe. Roque. Buscando 2 para 2, chegándose de novo, ben recibido, Están buscando continuamente o pasa pivote, non consiguen e se quedan prácticamente. José recibe moi pouco espazo. Había pouco espacio, pero valente como sempre Josiño. Sí. Mirou que non había posición de lanzamento por parte dos compañeros, chegou un balón, entendeu que estaba en boas condicións, o salto foi bo, apreuse ben, pero saliulle desviado este lanzamento. Atacando xa o Volmán Reconquista, seguimos coa defensa con bastante profundidade nos douses, casi prácticamente non é unha 4-2, pero por momentos chega a aparecer. Sae o pivote, sae agora a dar apoio a continuidade no xogo de ataque. Pasivo. Vaya, chegándose moi ben dende o centro, buscando esa colgada para Freijeiro, o gol de Freijeiro. Terceiro gol para el xa. Sí, entre el o pivote. Mauro, outra parada de Pablo. O lanzamento de Mauro agora. Nesa transición xa un poquinho máis rápida do Bueu. De momento, casi 10 minutos no Bueu só hai un protagonista atacante que José, neles hai 3 protagonistas, 2 marcando e un parando. Aí vai o balón cara extremo. Que ben, Julio. E a colexiada que vai a haber 7 metros nesa acción de Mauro e 2 minutos para Mauro Bacelar nesa defensa sobre o extremo do equipo de Vigo. Hai contactos, hai desequilibrado dese contacto. E a pesar da boa acción de Julio detendo ese lanzamento, pois recuperan o balón e posibilidade de anotar por parte de Reconquista. Sai Celso a tratar de marcar este lanzamento a 7 metros. Primeiro que teñen a súa disposición, a seu favor, o equipo vigués. Subía colexiada e o lanzamento de Celso conseguindo o seu primeiro gol e poñendo 3-6. E agora sí, atacamos en inferioridade. No, valiramos portería tamén, atacamos en igualdade numérica, pero con portería Valeira. Sí, salta Gonzalo a pista para o extremo dereito, collera Adri esa primeira línea no lado dereito. Terán que facer o cambio co pivote seguramente co extremo máis próximo, se non me parece demasiado desplazamento con Gonzalo. Roque, Adri ahora saindo desde o posto de 2, Ever, Roque movéndose ben. Vai a haber falta en ataque no bloqueo de Eloy. Sí. Moi atenta a colexiada de fondo a esa circunstancia. Es outra perda de balón do equipo de Bueu. E agora sí, primeira defensa en inferioridade por parte nosa. Estamos 3 abaixo no marcador. Aí ven o amago de pase de Freijeiro. Balón de esquerda a dereita ahora. Moi rápido. Arriba, balón a Freijeiro, erro aí no pase. A perda de balón do equipo de Vigo. Non llevamos a quitar mérito ao intento de cortar o pase dos centrais do Bueu e tamén do que estaba agora na posición de 2, que provocou ese pase en malas condicións. Atacamos tamén con portería Valeira outra vez. Sale Eloy a dar continuidade ao xogo da primeira línea. Adrián, Ever desde o centro. Non acaba de coller ben o balón. Roque quere irse en finta por o lado débil. Acaba a irse. Sí. Lanzamento 7 metros, esta vez clarísimo. Quedou enganchado o defensa. Neste caso foi Anso Fontán que enganchou a Roque. Vense para o banquillo para seguir recibir instruccións. José o lanzamento.
Vuelve a anotar. Pois é a única eficacia que levamos. Os 4 goles que levamos, os 4 goles de José, e todos desde la 107 metros. Ainda non fixemos ningún. Ainda non anotamos desde en posicional, en xogo, desde calquera dos outros lugares do ataque. Altriba queda seco balón, queda sin liñas de pase. Ahora inicia recibe o extremo, non é boa opción para lanzar. Quedouse enganchado aí Gonzalo, vai sair Gonzalo, sí, nesa defensa. Escapábase por velocidade. Nacho Costas íbase moi rápido, fixo un intento primeiro de lanzar, de saltar tamén con pouco ángulo. Cerrou no Gonzalo e abriuse para ser moi rápido, quedou enganchado. E sanción outra vez, sanción de final de 2 minutos, segunda exclusión consecutiva para o Atlético. Agustín, vengo a manga de pase, balón para Iago, gol de Iago. Como se entenden entre os dous e que efectividade de Iago cada vez que recibe. Sobre todo Iago, que vamos, está recibiendo entre Javier Freijeiro vamos, que están suministrando de balóns continuamente. Como reconquista un equipo que esa primeira liña é capaz de lanzar, é capaz de co cual tens que subir esa profundidade. Se subes, territorio perigoso para que Iago xogue as súas anchas. Sí, pero está tendo mérito que fan porque non está subindo tanto a defensa do juego, Ben, primeiro gol en ataque, primeiro gol posicional en ataque de Roque Arias. E consigue anotar tamén o Reconquista, aproveitándose que Julio non chegara a portería, facendo o cambio para poder. Sí, además xogar con fortuna porque xa estaba Josiño aí xa preparado para deter ese lanzamento, escapollo no medio das mans. Cambio no ataque bo Atlético, entra Martín Cadilla no lateral esquerdo, pasa Ever o lateral dereito. Eloy dando continuidade a este xogo, Cadilla que necesita Ever, volve outra vez o balón a Martín. Estamos en pasivo. Portería Valeira e vai Roque, balón para Eloy, non pudo domalo. Ven asistencia para donde Pablo nuevamente, cuarta parada de Pablo González. Recuperamos o balón de fondo. Recuperamos o balón. E recordamos que xa non hai pasivo, xa tocou o balón o porteiro, co cual acción nova e a iniciar sin aviso de pasivo. Novo cambio en ataque, entra tamén Iván, xogamos agora con dous xogadores máis de mover en primeira liña, con Iván e con Roque, con Martín Cadella no lateral dereito. Seguimos con portería Valeira, estamos en inferioridade, recuperámoslo ahora mismo. En este momento tamén Roque, Martín, lanzamento de Martín. Qué descaro, qué maravilla este lanzamento de Martín Cadilla para anotar o seu primeiro gol, segundo gol en xogo por parte do Atlético. Cambiar a súa posición, foi hasta a posición de central, saltou e lanzou prácticamente desde 8 metros. 6-8, 2 abaixo no marcador, vamos a cumplir a metade desta primeira parte. Xa defendendo o Atlético, vemos igual que desde que empezamos, tanto con Roque no 2 como con José, nos douses, facendo unha defensa bastante máis profunda que no resto dos postos. Ven Agustín con distancia, Javier Freijeiro levántase, balón por fora. Miraba o dentro, que salto, que acción plástica de lanzamento da mobilidade ten este xogador. Roque, lanzamento de Roque, gol de Roque. Que ben Roque. Conseguiu quedarse locos defensores. Seguramente están pendentes esos dous treses dese pase ao pivote non recibe o balón, moveuse un poquinho e quedou o lanzamento franco para que Roque consiguese lanzar e anotar este gol número 7 para o Atlético. Atocándose por Man Reconquista, con cambios tamén a primeira liña, entra neste momento José Enrique Costas no centro. Celso dende o pivote, sacando un 7 metros nesa defensa interior de Iván. No está tendo ritmo o partido, bastantes lanzamentos de 7 metros levamos. Sí, porque este vai a ser xa o segundo para eles, que detén parada de Julio, e collello rexeite, que lástima. Pena, e agora ese lanzamento vai a ver. Novo 7 metros, pois seguimos, que levamos xa nos 4, este o quinto que lanzamos, eles lanzaron 2. Sí. Mantense na portería Pablo González, adiante, no, ahora menos a posición que antes. José vai a lanzar e volve a anotar.
5 anotados, 5 goles de José nesta primeira parte, os 5 goles dos 8 que levamos. E un gol abaixo. Nos seguimos mantendo cerca, pero desde o prácticamente 1-0 a remolque no marcador. Roque, esa disuasión moi profunda. Freixeiro buscando ben esa trayectoria longa, tratando de buscar un aclarado en ese cruce a Agustín. É zurdo, ten que estar moi pendente Adrián e Roque de igual non facer unha falta tan descarada e acompañalo para que vaya perdendo ángulo. Co ese brazo non ten fácil desde ese lado. Balón cada lado derecho, tocou aí o extremo ben e chamán de Martín Cadilla, generando un erro para o Balonmán Reconquista. Roque subindo xa en bote o balón. Martín quere irse polo lado débil, consigue 7 metros. Tocou Pablo, pero moi ben, acción desde de Martín saíndose polo lado débil e provocando o lanzamento 7 metros. Antes bueno, anotamos ya parada, por supuesto, Pablo, que tamén leva xa unhas cantas. 5 teña anotadas, se volve Gerai a intentar deter o lanzamento do máximo artilleiro neste partido do Bueu Atlético Balonmán de Josiño. Gerai adianta posición e volve a anotar José. Sexto gol de José, sexto gol del lanzamento de 7 metros. Se anotou 2 con Gerai na portería e outros 4 con Pablo. Pois 9-9, 6 goles dende a liña de 7 metros. Tamén é síntoma desa atascado. Parece que o Bueu está atascado, pero ao final generar eses penaltis tamén é síntoma de que a defensa igual está moi baixa. Que ven de novo aí Agustín para Celso, o gol de Celso. Como conecta Agustín coa liña de 6 metros. Iván recupera en ataque, movendo rápido, vai hasta dentro. Ahora sí, vean que boa xogada. A defensa aínda non estaba montada, en defensa non a tiña perfectamente situada, aproveitóse da situación e partindo do lateral dereito entrou hasta 6 metros na posición central e conseguiu batir a Pablo González. Primeiro gol de Iván en xogo. Isto se activa un poquinho máis as accións de ataque do Atlético, que están sendo algo lentas. Roque dando profundidade a esa defensa. Que ven esta cinta. Rivas ahora, balón cara ao lado dereito, ven a parada de Julio. Que ven Julio. Julio Ferreiro. E moi igualados a paradas tamén os porteros, tanto de Reconquista como do Atlético. Oi, escapou o balón aí a Iván, lástima. Escapouse lle balón. Láiase o público. Ten que parar aí a Agustín, asistiéndose con Celso para iniciar un ataque en posicional para o Reconquista. Ahora dende o centro ordenando José Enrique, sí, ven Agustín de novo en proximidade, lanzamento a parada, pero consigue entrar o lanzamento de Agustín Franco. Bonito lanzamento, fixa un armado alto, baixou no Roque, gol de Roque tamén agora. Saírse da marca do seu oponente, do seu defensor, e lanzou desde 9 metros, coa defensa tamén bastante aberta. Están empezando a repartirse xa máis os goles, sobre todo no, bueno, 3 xogadores prácticamente por equipo son os que están anotando. Nada que ver co que está pasando en partidos enteros donde había 8 ou 7 xogadores anotando. Ahí está iniciando el lanzamiento de Agustín, a parada de Julio. Sexta parada de Julio e intervindo moi eficazmente nestes últimos ataques do Reconquista. Mira Martín, outra parada de Pablo por aí, atrevéndose o xoven xogador de Bueu, chega Roque. Vaya balance defensivo de Roque. Quedouse protestando un poquinho Martín, que interpretou que había aí unha acción sancionable para que podemos recuperar o balón. Non entenderon así os colexiados. Acción xa defensiva de Bueu Atlético. Cambios tamén, vemos ahora a Javier Torres defendendo no 2. Seguimos con Adri e con Miguel nos 3 e con defensa tamén con bastante profundidade moi aberta. Ese balón que casi se escapa. E precisións tamén nos pases do Balonmán Reconquista. Xosé, como se vai con forza. Como se foi con forza Agustín para conseguir lanzar desde 9 metros e anotar, a pesar de que Julio sí conseguiu tocar o balón. El terceiro gol de Agustín, xa salta outro dos juveniles. Mira, dos juveniles na pista ahora por parte do Bueu. Jaime Martín Cadilla. Salta a pista de novo Gonzalo Freire en ese extremo dereito. David Iglesias no pivote. Temos ahora unha
un set no campo e innovador, distinto. Cardilla, Iván, chega hasta Gonzalo balón. Martín Cadilla. Iván atrevéndose en el lanzamiento, parada de Pablo, sexta parada de Pablo, ven corriéndose a Reconquista para buscar un ataque rápido, ven Agustín en aproximación nuevamente Agustín, o pase cara a Celso de embote, ven a defensa de Gonzalo. Moi ben Gonzalo, non permitindo que Celso se dese a volta e pudese encarar a Julio e anotar con facilidade. Golpe franco a favor do Balmán Reconquista, ven a defensa ahora. Permanece, continúa no campo de David Iglesias tamén a defensa ahora no 3 compartindo posición con Miguel. Con dificultades movendo ahora tamén o Balmán Reconquista. Como vai? Iago lanzamento, outra parada de Julio. E recuperamos balón. Sube Gonzalo e parada tamén de Pablo outra vez. A ese contraataque, a ese lanzamento, claro, en este caso de Gonzalo Freire. 11-12, un gol abaixo o Atlético, 22 minutos desta primeira parte e a seguir traballando, máis defensa, recuperar máis balóns, que están partidos igualados, partidos bonitos que nos gustan ao final, Agustín nuevamente buscando ahí a línea de 6 metros, Gonzalo, ahora sí va Gonzalo solo, na contra va Gonzalo de nuevo, Gonzalo, outra parada de Pablo. Vaya parado. Tremenda parada, séptima parada de Pablo. Si no oye ese lado, aí o test lanzou durísimo Gonzalo, pero levantou o pé e conseguiu no deter. Pois dúas contras seguidas que para Pablo. Como portero de Reconquista, lanzamento de Gonzalo, nova defensa outra vez do Bueu, atacando o Reconquista. Ven Agustín nuevamente en aproximación diante de David, que ven ese cruce, como ya aclarou, que ven recibido por Miguel, evitando males mayores. Están aproveitando muitísimo, todos os gols da primeira liña do Balmán Reconquista están entrando 3 pasos con muitísima forza hasta o contacto, e vos bote para salida ou para pase. Aí se balón casi recuperando Nico, vai se marchar, sí, o balón de banda. Ahora sí. Vai ser balón para o Bueu. Saca propio Julio desde a liña de banda. Iván no lateral dereito con Martín Cadilla no centro. Ahora cambia posición, permite a tempo morto que pide Luis Montes. Primeiro tempo morto solicitado por calquera dos dous equipos neste partido. Cuidarse no es cuestión de edad. Es mantener el cuerpo y la mente en forma. Es sentirse bien y sentirse acompañado. Es recibir las mejores atenciones y disfrutar de bienestar. Cuando necesitas estar cuidado, DomusVi está a tu lado. Residencias para personas mayores. DomusVi. Pois volvendo xa outra vez, recibindo as instruccións os xogadores do Bueu para tratar de poñer un poquinho de orden. Creo que esa defensa teñen un poquinho medianamente ordenada, o ataque creo que se acolleron bastante ao tino, pero igual algunha pequena puntualización para poder racharse ahora no marcador un poquinho máis. Sí, a ver, tienen que afinar, o Bueu ten que afinar un poquinho máis en ataque. Defensa sí, están empezando a coller, a pesar dos cambios, están empezando a coller o tino, pero hai non sei, está dando bastante medo a forma na que están entrando, entran con muitísima forza, sin oposición ninguna, hasta 9 metros, e coa forza que chegan o hai lanzamento o pase relativamente fácil. Igual tiñan que ver a forma de cortarse as trayectorias. Roque, outra parada de Pablo, oitava parada de Pablo, agora lanzamento de Roque, quere correr o Reconquista, buscando en el lado izquierdo, piden pasos dende a parroquia de Bueu, aí Nico buscando zafarse de Roque, ven a falta de Roque. Ben, sí, foi oportuna, ben feita e no momento, xa estaba en 8 metros. Ahora Nico Altirriba e Iago Rivas na primeira línea. Balón no extremo izquierdo, Altirriba nuevamente. Gonzalo defendendo de dous, facendo un cambio con Roque. Que ben buscou ese bloqueo, vai haber golpe franco. Pero fíxate que están entrando hasta o contacto en último momento, coa forza que chegan, ou fan un lanzamento lateral, ou de cadera, ou fan un rectificado, ou hai un pase.
e chegan con muitísima forza que Iago Rivas, ven a defensa ahora de Martín Cadilla. Ahora sí, está vendo máis disosións tamén. Balón para Nico, buscando un control sobre Miguel, ven a ayuda de David. Altirriba. Queda este balón colgado, perfecto. Como buscaba ya Celso, hay aviso de pasivo para parte do equipo de Vigo. Atentos ao lanzamento. Altirriba, bueno, golazo. Golazo de Sergio Altirriba. Vaya gol. Pues se vuelve corriendo 11-13. Ese balón que de atrás a Jaime. Va a hacer o cruce con Martín. Roque no lateral dereito, mantendo ao juvenil. A Jaime no centro do ataque. Ahora sí recupera Roque o centro. Entrada. Foi ese balón. Falta en esa acción de defensa sobre Roque. David pone o balón. Un poquinho máis disosión tamén por parte do Palmán Reconquista. Martín desde fora, golazo de Martín Cadilla. Martín Cadilla. No pensa, recibe o balón a un paso, salto e gol. A César tampouco evidente se esperaba, iso estaba deixando espacio suficiente para lanzar. A ver, golpe franco. Esa acción de un contra un de Iago Rivas sobre David. Martín Sá, 3 goles, 3 de 3 de Martín, que sigue sumando. A cinta, 2 ordre, conquista. Bueno. Iago, vaya golazo de Iago en apoyo, en aproximación. A anterior acción contra David xa o prometía. Martín, bueno, agora sí chega Pablo. Nova parada, levadeza. 10ª parada de Pablo. Moitísimas. Se te eleva Julio, Sí, pero vamos, vaya eficacia están mantendo os porteros. Mira os goles que levan e as paradas que hai. Estamos máis dun 40%, que é unha barbaridade. Iago Rivas, vaya finta. Hoy agora colou o balón entre as pernas a Julio. El novo gol de Iago Rivas. O segundo para él. Consecutivo. Jaime, Martín con Roque. Vai Jaime, vai a buscar esa acción de 2 para 2. Aí que ben lle sacou a falta en ataque Iago a Jaime. Clarísima. Xa estaba na posición. Iago fixo a finta para ese lado, impactou con todo o brazo no corpo de defensor. Moi activo Iago Rivas nestes últimos ataques. Vamos, encara, fai unha cinta nos últimos centímetros. Vamos, tanto pode lanzar rectificado. Tempo morto. Ahora por parte do Balmán Reconquista. Tempo sigue o Balmán Reconquista agora. A ver que puntualizan un e outro adestrador. De momento, desde o tempo morto anterior, a pesar de que o pedimos nós, o balance non foi moi bo. 0-3. Bueno, 3. Foi o gol de Cadilla tamén. Pero bueno, que se nos foron teñamos a menos distancia. Os xogadores ahora temos a 3. A igualdade está sendo moita, unas estadísticas que estou tendo, estou contando, pois mira, 5 perdas de balón ao Bueu, 4 do Reconquista, as mismas recuperacións, 2 para un, 2 para outro. E a única diferencia está sendo, bueno, pois nos goles ou nas paradas que está tendo Pablo de máis sobre Julio, que son 3 paradas e a distancia que temos agora no electrónico tamén. Douche 2 datos máis, un de igualdade e outro de desigualdade. Estamos iguais na zona onde marcamos. Os goles do Bueu Atlético están todos entre laterais, de 2 a 2, e os do Reconquista exactamente igual. Eles teñen máis goles en 6 metros polas accións do pivote de Iago, pero non hai goles de extremo de ningún dos dous equipos. E onde gañamos? De momento non nos vale para gañar o marcador. Estamos arrasando no centro de 7 metros, levamos 6 a 1. Pois a igualdade máxima na estadística, salvo no marcador agora mesmo, como te dis, Calvi. Pois volvendo os xogadores á pista. Cambios tamén na defensa, estou mirando, sí, Javi arriba, moi avanzado, defensa 3-3. Casi unha sí. Casi individual, porque mira onde sale Miguel a recibir. Que ben recibido aí Javi. O sea, non pode, aí Ignacio Costas. hai que agarrar, non pode progresar máis. Estás riscando a unha sanción máis grave. Celso con Altirriba, ven Altirriba buscando lanzamento. Y toca Julio novamente, vuelve a entrar. Segundo que nos fai, segundo que nos fai. Ahora no lateral, vamos a decir, menos bo para él, ainda que xogou muitísimos anos nesa posición. Iniciando novo ataque o equipo de azul, 12-16 no electrónico, menos de 3 minutos para chegar ao descanso. Martín amagando co lanzamento, Jaime, Roque
Martín novamente, ven un contra un. Buscaba ese lanzamento a Martín e ben defendido por Celso. Había dous xogadores, foise de seu oponente direito, xa tiña prácticamente aí encima a Celso. Roque, Martín, longo para sacar a Jaime y aviso de Qué pasivo. bien, Que ven finta. cambión Jaime, Qué va Martín, bien. gol de Martín. ¡Qué golazo de Martín! ¡Qué mérito ese cambio de orientación de Jaime! Todo mérito do gol para, evidentemente, hai que marcalo en 6 metros diante deste portero que leva parado. Moi ben o que fixo Martín, pero cambio de orientación de Jaime fundamental. Sigue esa defensa individual do Bueu. Ven Altirriba en bote, ahí presionado por Javi. Y a colisiana que hay. Golpe franco a prol do Reconquista. Volven os xogadores a sus postos. Sigue Gonzalo presionando arriba. Desdóblase o xogador do Reconquista. Altirriba. Balón para Que Iago ben o Rivas. apoio aí de Entre os Gonzalo. dous. Moi ben, aviso de pasivo para o Reconquista. Que ben están facendo os apoios, a pesar de ser unha defensa tan avanzada, está moi Iago Rivas, vaya finta, Sí, sacando 7 metros, se vai a ver 2 minutos para Miguel. Como se está indo este xogador, sempre polo lado débil. É que é un xogador que domina as dúas mans, Sí, pero ten unha explosividade plantado a 10 centímetros da túa cara sin mover as pernas, porque todo o golpe que fai é un golpe de tronco, o sea, vaya tren super o ten para moverse, e bueno, as pernas tamén para estar fixas no chan, pero importantísimo, difícil o que fai este xogador tan cerca do defensa. Vai Agustín, diante Raúl, Agustín seco, Pau e dentro. Pois golazo de Agustín Franco, cuarto gol para el, o primeiro de penalti. Mais 4 para a Reconquista cando falta menos de un minuto para chegar ao descanso. Jaime volve ao terreno de xogo na posición central, mantemos a Martín e a Roque no centro, nos laterales. En Roque para González dende o lado Ahora dereito. Superou o porteiro, pero non atopou o arco aí Gonzalo. Pois a trayectoria aí fixo moi ben, recolleu todo o espazo que podía, estaba desplazado o seu defensor que viñera a facer un apoio ao número ao 2, o lateral, e aínda así aproveitando o espazo, tapou Pablo máis do que dá o seu corpo. 20 segundos, menos de 20 segundos. A ver si este último ataque, non parece. Bueno, despois desta falta posiblemente, sí. Chegaba 10 Ignacio segundos. Costas aí con forza. Altirriba. Ignacio Costas novamente, Altirriba vai a xogar buscando ese 2 para 2 con Celso. Balón para Iago Rivas, topou o oco, parada de Julio. Pero vai a haber un novo golpe franco. Un penalti de novo e vai Xa con tempo parado, sí. E vai a saltar Edu a pista para tratar de deter ese lanzamento. Desde logo, Iago Rivas é o xogador nos últimos 10 minutos, Sí, eléctrico. Encántame ese xogo. Agustín, toca Edu, pero consigue o gol Agustín, poñendo 13-18 definitivo ao descanso. E nos imos a tomar un sin 3 Hasta de agora. descansiño, vémonos, ata agora.
Pois voltando xa aos nosos postos de comentaristas aquí no Pablo Orbello, recordamos o descanso, ese o Atlético Balomán 13, Reconquista de Vigo 18, esa distancia de máis 5 a máxima do partido. Sí, máxima do partido, ben cimentada nese xogo na primeira línea do Reconquista, apoiado polas paradas de Pablo González, 10 paradas na primeira parte. Sí, foi o home do partido seguramente desde do Balomán Reconquista. Empezou en ataque, todo o peso de ataque entre Iago e Javier Freijeiro, pero bueno, xa cando rematou o primeiro tempo foron 6 os xogadores do Reconquista que xa anotaran, por tanto todo moi repartido, pero en ataque os 10 últimos minutos de Iago, como xa comentamos, foron moi importantes xunto coas paradas de Pablo, atacando xa o bo Atlético, que ten como misión reducir canto antes eses 5 goles de diferencia. Roque habilitando a Josiño na línea, que me buscaba Josiño, vai a ver 7 metros. Primeira acción xa moi ben, e era na portería xa de partida nesta segunda parte por parte do Balomán Reconquista. José, o lanzamento 7 metros. Subía Josiño, parada de Geray. Parada de Geray. Pois para donde Geray. Copé sacou ese lanzamento que intentou Josiño. Señora buscaba esa penetración, consigue o gol Iago novamente. Cuarto gol de Iago Vidal, quería correr o Bueu, escapa o balón a Ever, pedían dobles de Darren Jones. Sí. De Darren Jones a Ever. Saca rápido, recupera José ese balón. Que ven ese salto. Ese balón iba a querer as mansas do compañeiro do Balomán Reconquista. Roque cinta e consigue anotar tamén desde 6 metros. Ahora corren, ahora sí que están correndo todos. Sí, vai a sacar 7 metros dese contacto de Josiño sobre o xogador do Reconquista. Un contratempo parece que hubo aí, un golpe de Belevar, que o xogador está no chan sendo atendido por o auxiliar do equipo. Sí, aí nova exclusión por parte do equipo do Bueu, non ven recuperar o excluído, outra exclusión neste caso para Josiño. E falando de sanción, recordar tamén que non se mirou, pero xa ao final da primeira parte, cando xa se iban os equipos para o banquiño, tamén iba unha sanción, cartón amarelo para o adestrador do Atlético, para Luis Montes. Así que acumulamos neste minuto e medio, máis o final do primeiro tempo, varias sancións disciplinarias. Sí, momento aí para a Mopa. Vai ser Javier Freijeiro quen se dirixa á liña de 7 metros para tratar de batir a Edu. Non lanzar aínda ningún tiro desde 7 metros. Primeiro intento que vai a facer. Saiu Javier ao amago, primeiro gol de Javi Freijeiro dende a liña de penalti, cuarto gol para o xogador do Reconquista de Vigo. E 2-1 xa nesta primeira parte. Validamos portería e Edu no banquiño para que xoguemos en igualdade numérica no ataque, 6 contra 6. Mauro con Roque, Ever, temos a primeira liña coa que iniciamos o partido. Roque que quere buscaba esa penetración, Roque buscando lanzamento de fantasía de Costas, pero estaba atento a Geray. Estaba ben placado polos 2-3 tamén da defensa do Reconquista. Ever con espacio, amagando o lanzamento. Mauro buscando esa penetración entre 1 e 2, buscando ese lanzamento. Quiso aproveitarse do bloqueo que estaba facendo Eloi. O Colexiada pide tempo, a Colexiada. Hubo enganchón no brazo, parece. Ese enganchón, sí, de Mauro. Esa acción con Altirriba. Solo faltaría ter unha baixa máis a todas as lesións que está tendo o Bueu. Vai a ter que sair Mauro durante 3 ataques por esa asistencia dende o banco. Quen vai a saltar é Adri sustituindo a Mauro. E vais a poñer o balón novamente en movimento.
Loico balón na man. Sai tamén Iván. No Sí, lateral estou dereito. repasando os marcadores, de momento sin sorpresas. O Ar facendo o seu traballo para conseguir esa plaza. O Teucro facendo o seu traballo en Carballo tamén, a espera de que poida pinchar. Recordamos que solo lle vale que perda o Ar. Aí a recuperación, moi ben. A recuperación de Hugo. Sí, pero vamos, pasoulle por o lado do balón, casi por riba. Para non paralo tiña que apartarse. 14-20 máis 6 para o Reconquista. Aí vai buscando Freijeiro esa penetración. Vai a haber golpe franco nesa acción de penetración de Freijeiro. Javi, ben, listo tamén tratando de impedir a entrada do xogador. Ven Agustín habilitando o espacio cara ao lado dereito. Escapa o balón a Hugo. A perda do balón ahora de Reconquista. Sí, recuperamos, pero eso, máis por demérito do rival que por cuestión nosa. Unha pena esta exclusión, porque de verdad que no primeiro ataque se miraba que había un ritmo distinto de como se acabara o primeiro tempo. Roque con Iván, Ever cara ao lado esquerdo buscando un contra un. Iván querendo zafarse da súa marca de Hugo, quere continuar. Aparece Roque, recupera xa a igualdade na pista web. Vai Ever entre 1 e 2. Vai haber golpe franco nesa acción de Freijeiro sobre Ever. Eloy, Ever, Roque no centro, recibe, cambio de orientación. Ever nesa penetración, lanzamento de Ever, non por fora. Xa, o efecto óptico trabucou a colexiada, pero o balón foi fora. Sí, vamos, o balón foi por fora clarísimo, no lateral externo no lateral exterior da rede. Non había nin buraco na rede, pero o lanzamento de Ever foi impreciso. Non atopou o arco. Cinta. Buscando novo 7 metros ahora de Iago Vidal, os 7 metros que están sendo os protagonistas do partido, Como na primeira parte. Na primeira parte acabaron lanzándose 10 lanzamentos de 7 metros. Anotáronse 9. Ben, Freijeiro no lanzamento superando a Edu. Segundo que anota Freijeiro nesta segunda parte. Tempo morto que ten que pedir Luis Montes. Cuidarse no es cuestión de edad. Es mantener el cuerpo y la mente en forma. Es sentirse bien y sentirse acompañado. Es recibir las mejores atenciones y disfrutar de bienestar. Cuando necesitas estar cuidado, DomusVi está a tu lado. Residencias para personas mayores. DomusVi.
Sí, ese balón, qué pena, consigue anotar otra vez Sos Enrique. Sí, otro gol de Sos Enrique. En este caso desde el lateral izquierdo, recibe balón que Sabiña casi interceptado, no pase, avanza apenas un par de pasos, salta y consigue anotar. 7 a Baiso. Ever, Roque. Impresionante esta defensa también. Ahora que ve Mauro, consigue llegar hasta los 3 metros, golpe franco. Dándose prisa ahora para sacar. Para Huevo, ahí va Roque con Ever. Ese amago de Ever que ben forzó o pase, faltan ataque. Que lle conseguiu sacar Anxo Fontán a Ever. Bueno, cerca estaba Colexiada. Virou uno, vamos, en primeiro plano. 19-26, máis 7 para o equipo de Reconquista. Imos chegando xa ao ecuador deste segundo acto. Atacando Agustín. Ben Iago Rivas. Esos pasos. Habilitándolle pasos ahora de Agustín. Ahora Quere correr o Bueu. Edu, balón para Ever en bote. Vai Ever con espacio. Ever poniendo pausa. Balón ahora para Mauro. Domando balón Mauro a Vaselino de Mauro. Moi bo gol de Mauro. Casi non recibe o balón, esa recepción foi un poquinho frousa, caíse o balón, conseguiu recibilo antes de que chegase o defensor e anota o gol número 20 para o Atlético. 20-26. En esta acción de ataque, vamos a ver se ahora nos centrámonos un poquinho máis en defensa, conseguimos seguir recuperando algún balón. Como buscan allá. 3 defensores outra vez encima. Que un auténtico pesadelo cada vez que consigue o balón, Agustín con Enrique. Balón para Iago Rivas, hay aviso de pasivo. Iago que ven ahí, poniéndolle electricidad de 220 voltios a plena precisión, a plena potencia. Esa trayectoria, tienen que saber que no, nada, 10 centímetros. Agustín, a parada de Edu. Ven Edu. Terceira parada en esta segunda parte. Sube balón rápido Roque, consigue pasar a Javi, anota Javi. Acércanos un poquinho máis no marcador Javi despois desta transición rápida pola parada de Edu. Anotamos ya a parada ao portero do Bueu, 21-26. Tempo queda aínda para pensar en que se pode conseguir esta remontada. E agrada que empeza a subir tamén os decibelios. Empeza a subir decibelios, a pedirse ao pasivo. Aí está, dando yo pasivo a Colexiada. Buscando ahí va Hugo, buscando Iago Rivas a penetración, sacando 7 metros na defensa interior de Javi. Después de ese arrastre que conseguía Ignacio Costas. Volvemos a protagonista do partido, 7 metros. A ver quen o lanza ahora. Sí, salta agora a pista Julio. E a lanzamento Javier Freijeiro, que xa leva todos os que executou nesta segunda parte, se anotou. Primeiro amago, gol novamente de Javi Freijeiro. Terceiro de penalti para él. Roque nuevamente buscando penetración. Martín, na penetración, gol de Martín. Primero ningún, Martín Cadilla entrando entre 1 e 2. Recibe de Roque e consigue anotar. Que descaro está botando Martín Cadilla. En canto ten un oco para adentro, moi confiado no seu lanzamento. Agustín para Iago nuevamente, sacando outros 7 metros cada vez que Iago recibe. En la que pedían pasos dende o banco de Luis, dende a bancada tamén do Pablo Orbello. Pero non lles concedeu así, non mirou así a Colexiada. Gana a posición sempre moi cerca da liña de 6 metros, como colla o balón. Hai un defensor, raro vai a ser que un defensor non teña un pé pisando a liña directamente dentro. Vai Freijeiro novamente a liña de 7 metros. Primeiro amago e outro gol de Javi Freijeiro. Sexto gol de Javi, cuarto de penalti, correndo xa o Bueu, sin tempo que perder. Ben Roque tratando de dividir, buscando esa penetración. Amago outra vez o Pescozo, queixase a bancada do Pablo Orbello. Esa defensa de Altirriba sobre Roque.
Martín Cadilla, Roque no lateral dereito ahora, Martín desde o centro, Mauro buscando 2 para 2, que ven Mauro, penetración, un gol de Mauro. Que ven Mauro, saiu o seu defensor, o seu oponente, conseguiu irse por finta, e xa encarou a portería para conseguir anotar. Caldea ese ambiente no pabellón ante as últimas accións. Lindo pasiva, y está dando yo pasivo esas colexiadas. Quedan 4 pases ahora. Vai Nico, no un contra un sobre Miguel, recibindo lanzamento descomunal de Altirriba outra vez dende abaixo. Outra vez. E non hai forma de paralo, está todo que consigue lanzar, todo que consigue encestar, meter na caixa aí Sergio Altirriba. 3 intentos, 3 goles. O mesmo tipo de lanzamento, de abaixo arriba. Durísimo. Atacando de novo Bueu, baleirando a porta, Martín con Mauro, presión de Agustín sobre Roque. Vai Roque buscando ese bloqueo, lanzamento de Roque, vai a haber 2 minutos nesa defensa de Altirriba. Aí hubo un toque bastante evidente. Va a ser a segunda exclusión de Altirriba xa no partido. Deberían ser 7 metros. E a colexiada que non, vai a haber golpe franco. Pois vai a poñer o balón David dende a liña de golpe franco. Querían xogar con 7, manda Roque que non. A intención inicial era doble pivote, aproveitando, pero Roque dixo que non. Non hai máis espacios así, que da outra forma para evitar calquer tropezo. Adentro, Mauro buscaba, vai a haber 7 adentro. metros para a defensa interior de Ignacio Mauro. Costas. Moi ben, Mauro. Estaba ao límite. Mauro aí xogou, sabía que estaba dentro, polo tanto iba a ser 7 metros, se había contacto, pero como se hizo un pouco para fora. Vai Roque diante de Geray. Roque, o lanzamento de Roque, o gol de Roque. Que bo gol. Sacando de calidade nesa muñeca que ten Roque. Segundo gol que anota Roque nesta segunda parte de 7 metros. Ha tiña tamén anotado en xogo. 2 minutos para banco de Luis. Con las protestas de Luis. Igualdade na pista vai a ver agora. Sí. Pois 5 para 5 no 40 por 20 do Pablo Orbello. Van a ter ventaxe despois. Bueno, teñen a ventaxe ahora do ataque. En igualdade con moito máis espazos. E despois a ver como plantea o ataque tamén o Bulo Atlético e a defensa o Balmán Reconquista. Aí está Agustín, balón cada lado dereito, chega ao extremo, gol dende o extremo dereito. Primeiro gol do extremo, desde un extremo de Balmán Reconquista. Ben Martín anticipándose moi ben a súa defensa, balón a Javi no extremo, Javi, gol de Javi. Gol de Javi, rápidamente respondiendo ao gol que acababa de notar o equipo de Vigo. Atacando xa, en posición de ataque, Balmán Reconquista que ataca con un máis, ainda siguen con un excluído, pero valieran portería, atacan 6 contra 5. Agustín, balón a Iago, nuevamente recibiendo Iago, como asiste Agustín, como marca Iago, espectacular. Vaya pase tamén. Roque na penetración, Roque, gol de Roque. Hasta adentro. Roque hasta adentro. Achuchando sí. Pablo Orbello. Valera portería tamén, va a atacar o Balmán Reconquista. Seguimos en inferioridade na defensa do Atlético, eles atacan con 6. Iago está avisando onde vai a ir, onde sabe mover, cal ten que ser o pase. Agustín cara ao extremo, non se atreve no lanzamento. Nico, piden pasivo, ahora sí, man arriba Nico no lanzamento, balón ao longueiro de Nico. Quere correr o Bueu, Ben Roque en bote, Roque recibido por Agustín, balón para Martín Cadilla, penetración de Martín, gol de Martín. Que ve Martín, ese salto, recibe o balón, xa unha man e salta para pasar por riba do seu defensor e conseguir anotar de forma que ya non pode facer nada. Gol de Martín Cadilla, 27 gol Atlético, 31 Balmán Reconquista. Acercámonos un pouquinho máis. Agustín, balón para Nico, nuevamente Agustín, recuperando la igualdad de lanzamiento de Agustín, cambiando, también sabe lanzar así, también consigue el gol así.
Sexto gol de Agustín. Ven Mauro para... ¡Qué bonito que acaba de hacer ahora Adrián! ¡Vaya golazo de Adrián! ¡Qué golpe de muñeca acaba de darle ahí a ese lanzamiento! Partido quentiño ahora, esto sí que sae ritmo. Defensa. El partido movido. 28-32, 4 goles abaixo después de estar 7 gran parte de este segundo tiempo. Sae Iago a dar un apoyo en la continuidad de Iago Ribas, no, contra un gol que consigue Iago Ribas, escapa ya de las manos a Edu. Subiendo rápido rápido de Iago Ribas. Martín, balón para Roque, Roque en la penetración, balón a esquina para Adri, Adri, otra vez. Adri. Segundo gol consecutivo de Adrián desde el extremo. Un diestro saltando desde el extremo derecho, rectificando, esta vez anotando por medio de las penas de Geray. Anterior fue por arriba. Y ahora cambió completamente el lanzamiento. Vuelve a defender. Goles muy rápidos de Bueu, Sí. Están ahora atacando no con fluidez, porque chegar y marcar prácticamente son uns contra uns, pero está habiendo mayor eficacia. Venga Agustín buscando 2 para 2, pase por el de las pernas, quiere correr Adri, vaya Adri, quedouse atrás Adri, pasos Adri, creo que dubidou si sonara o silbato, dubidou si sonara o silbato no medio do ruido do Pablo Herbello. Vai a iniciar de novo Reconquista despois de esa ocasión marrada polo Bueu, que era a puntilla para poñerse a 3. Ya está, a defender. Venga Agustín nuevamente aproximándose al lanzamiento de Agustín por enriba do arco. Mira que pase, recibe Adri, balón para Javi en la contra. ¡Gol de Javi! ¡Rosca de Javi! Vaya contraataque, chegaron 2 jugadores de Bueu Atlético e vaya pase de Edu. ¡Qué habilidad de Edu! Miró los 2 jugadores, só baixar a un balance defensivo bastante pobre de balón Reconquista en este caso. El gol de Bueu Atlético a 3. Bueu Atlético 30, Balomán Reconquista 33. A defender otra vez. Pernas, apoyos. Voy a ver, pues mira, cartón vermello para Luis. Pues otra vez otra exclusión para el banco de Bueu. Pues a falta de 6 minutiños, outra exclusión e a heroica do Bueu, Saltemos dentro do pabellón toda a temperatura que non hai fora. Vai deixar o seu sitio no campo David para esa exclusión de 2 minutos que tenga agora o Bueu. E a seguir remando. Menos de 6 minutos, 3 abaixo e os próximos 2 en inferioridade. Tempo morto que solicita Garrido. Ahora supongo que ese tempo morto con toda a intención. Vamos a cantar, vamos a provocar. Vamos a aproveitarnos de esta superioridade, a sacar de pizarra e asegurarse os goles. Pois sí, a ver en que... O Atlético ten que arriscar. Evidentemente non pode conformarse con quedar con 5 contra 6 atrás e deixar que fagan ataques longos. Necesita provocar un lanzamiento rápido. Si pode ser sin canote, mellor, pero necesita provocar un lanzamiento rápido e buscar pois ataques. Nesta segunda parte os goles do Bueu están vindo con moita rapidez, na que recibe os goles, a acción prácticamente casi de contragol e conseguida con rapidez. Sí, a ver, subimos un poquinho máis o ritmo, están axudando tamén as paradas. Julio tamén parou bastante en media parte, pero ahora estamos sacando o balón máis rápido de atrás e tamén nos está favorecendo un poquinho que o balance defensivo de Reconquista xa non está sendo tan intenso como foi no primeiro tempo. Estamos correndo máis, estamos chegando con máis atacantes a posicións contrarias. A ver como afrontamos esta defensa. Pernas e mans, pernas e brazos a chegar a todo e apoiar uns a outros. Vigilando a Iago, si se pode, pero son todas líneas de pase. Van a buscarlo seguro. Agustín, balón cara Iago Ribas no extremo dereito, lanzamento, vai a haber golpe franco, pedían falta en ataque dende a bancada, que agora vai a pedir todo.
Pasivo, están en pasivos. De pasivo otra vez en Agustín, o lanzamiento de Agustín. Ahí tocó Edu, pero entró balón de Agustín, seco, duro nuevamente. Durísimo. Ben Roque, esa penetración recibido por Agustín. 2 minutos para Agustín, ahora ya marca colegiada de campo. Vaya a haber momento de mopa otra vez. Vuelve al Triba, vuelve Sergio ao campo. Tarefas defensivas ao quedarse con un menos. Tamén hubo cambio na portería, que empezar ayer en esta segunda parte na portería de Reconquista. Xa temos outra vez a Pablo González, que amostrou unha eficacia altísima durante toda a primeira parte. Sí, pois para estes derradeiros pouco máis de 5 minutos. Saltando de novo Pablo a pista. Iniciando de novo Weu, Martín, Roque, buscando ese bloqueo de Eloy, balón cara a esquina, ven Adri. ¡Que ven Adri, mantendo esta eficacia altísima desde o extremo dereito! Volve a cambiar o lanzamento, cambian de porteiro, el sigue anotando. Abreuse moi ben e lanzou un tiro fortísimo pegado ao pau. Outra vez 3 abaixo, defendendo o Atlético con un menos. Estamos os dous equipos con un excluído, pero Balonmán Reconquista vale ir a portería para atacar con superioridade. Iván Rivas, ven a defensa aí de Javi. Como se revolve Iago, pero agora o balón a Madeira, sí. Quere correr o Weu, recibiendo Roque, Martín con espacio, Martín vai a buscar o lanzamento, buscaba asistir aí a Eloy con fortuna, o balón a Adri, a parada de Pablo. Parada de Pablo, para uno co que non quería parar, pero para uno, sí, pois era unha embestida do Weu que poñía 2, con fortuna recibiu Adri aí, pero a parada de Pablo. Vai a baleirar a porta agora novamente o Reconquista, salta Nico a pista. Seguimos en inferioridade. A igualdade na pista, inferioridade no ataque. Dúas exclusións por cada un dos equipos, recordamos. E aí va Iago, cambio de dirección. O Iago, balón novamente por enriba. Outro erro de Iago, segundo seguido. Sí. Oportunidade, bola extra do Weu para poñerse a 2. Creo que se está notando cansanzo. Ven Martín, o gol de Martín. ¡Qué entrada! ¡Vaya forza! Ni o pensou en canto recibiu o balón, mirou o oponente, vou contra él e sacou ese misil que ten no seu brazo dereito. Pois a distancia é a 2. Sigue. Recupera xa o xogador, entra Adri a pista. Pouco máis de 3 minutos, estamos defendendo, 2 abaixo despois de estar 7 goles abaixo gran parte deste segundo tempo. Ese pasivo, sí, asignan los colegiados. Ben Iago buscando ese 1 contra 1. A vista de pasivo, recordamos. Iago Vidal poniendo balón en movimiento. Ese brazo de 10, Sergio. Ven Altirriba. Recuperamos. Ven Javi na contra. Javi. ¡La parada de Pablo! Vaya 3 paradas a contra de Pablo en todo partido que llevan a valer levarse o mérito de hoxe, Sí. A ver, acabe como acabe, está sendo húmedo partido, Acabe como acabe. A defender outra vez. Veña esa intensidade que está demostrando o Atlético nas últimas accións. Venga ahora a acción. El Tirriba, balón cada lado dereito dende o extremo, a Vaselina habilidade. Bo gol de Anxo Fontán para poñer a distancia de novo en 3. Menos de 2 minutos. Ven Mauro, Roque buscando penetración. Martín. Agora sí lle sacaron a falta en ataque a Martín. E esgotan sellos cartuchos e Weu, Sí, pouco máis de 2 minutos, 3 goles. A ver, está sendo en 2 minutos vai haber máis de 5 ou 6 ataques, pero sí que as probabilidades van caindo. Eu vou a decir unha cousa, perdían de 7. Sí. Chegaron a ter balón para poñerse de 2. Como sempre, o equipo combativo como debe ser. Nico, a penetración de Nico, gol de Nico. Bo gol de Nico nese 1 para 1. A distancia en 4 van a ir os puntos. Van a voar cara a Vigo. Roque a reviravolta. El gol de Roque. Área. O defensor interior. Si non chega a marca, tiene que ser acción de 7 metros. Ataca o Balonmán Reconquista, presión en todo o campo. O Atlético prácticamente 1 contra 1.
Un contra un. Iago en bote para Nico, balón a esquina, Nico recibiendo nuevamente un contra un sobre Javi, vaya a escapar, vaya a quedar a Javi Diego Colesiada, que ese pequeño agarrón de Javi es suficiente para un golpe franco. El balón no está en posesión, se caerá, pero sí. Ahora sí que nota pasivo. Lanzamiento de Iago, balón que se va a ir a esquina. Hemos rectificado. Recurso que tiene este jugador, que creo que va muy cansado. Baixou moito a súa eficacia. Lanzamiento de nuevo ahora de Altirriba. Golazo de Altirriba. E o tempo morto que solicita Jota a modo de homenaxe para estes xogadores que hoxe se nos van da pista. Pois imos a render homenaxe aos nosos 4 xogadores que hoxe deixan de vestir a camisola azul. Miguel Pérez, Edu Alonso, Gonzalo Freire e Javi Corres. E tamén despedimos a Jota, que hoxe Jota ten o seu derradeiro partido con nós. Sempre seredes azuis. Gracias Edu, gracias Tano, gracias Javi, gracias Miguel. Bonito sexto. 4 xogadores que hoxe deixan de, no caso de Javi, de Edu, deixan xa a práctica do balonmán para dedicarse á súa práctica profesional con total liberdade. Miguel, que viaxa ao estranxeiro por motivos de estudios, e Gonzalo, que tamén a nivel profesional non lle permite compaxinar o deporte con nivel profesional. E recordamos tamén Jota, que tamén deixa, Jota, esa baixa que de última hora que comunicaban hoxe, un Jota que vai a voar cara a Champions League, Pois de segundo adestrador. Como él dicía, deixo de adestrar a Eloi e voume a poñer a mandar sobre Sorandó. casi nada. Cara a Turquía, que viaxa Jota hoxe. Así que remata o partido 33-37, a victoria do Reconquista nesta despedida da tempada 23-24, que Calvi, creo que podemos dicir que de notaza esta tempada, Increíble acabar donde nos posto no que acabamos despois da... Sí, é certo, fixemos unha primeira volta estupenda, pero despois as lesións, empezamos con a lesión inicial de Meira, pero quen o iba a decir, coa competitividade, cos grandes equipos que hubo este ano, esta posición, e sobre todo como plantaron cara todos os partidos, os xogadores dando todo. Grandísima tempada, e chegando ao final tranquilos. Sí, chegando a final tranquilos. Lástima esa xeira de lesións de moi longa duración que imos a ter, que moitos deles non van a poder comezar a vindeira tempada, pero creo que se lle temos que poñer unha nota a tempada, eu creo que non llevamos a poñer un 10 porque a perfección non existe, pero creo que todos firmábamos todos a principio de tempada chegar a esta situación como se chegou ao final da tempada despois da tempada pasada co que se sufriu. Gran resultado, gran traballo, e quero aproveitar para decir non só gran traballo dos xogadores, tamén vamos a decir gran traballo nesta canle por parte técnica de Iago, que espectacular o que fixo para facer posible estes streaming. Que vou a decir, Alberto, non vou a pasar sin recoñecer, si xa é impresionante escoitarte pola canle, estar aquí ao teu lado, ver como comentas, é para quedar parvo sin palabras. Increíble como dominas e todo o que faz. O equipo increíble, moi ben, pero tamén a tarefa técnica que está facendo, que estás facendo ti, que fai todo o mundo neste clube, é espectacular. Todo contribúe a facer unha gran tempada. Pois gracias polas verbas, Calvi. Ao final o que buscamos é levar esa emoción ás casas. E aí está recibindo un e outro equipo a calor da afección. E nada, aquí damos por concluída esta tempada no
23-24 na Primeira Nacional, pero recordade que todavía queda balonmán aquí no Pablo Orbello. Ahora xogarán os juveniles e a ver en que quedan as sedes desa fase de ascenso de Segunda Autonómica e tamén ese sector nacional que xogará os supermercados Camar de infantil masculino. Doi ca vindeira tempada. Moitísimas gracias por seguirnos. Ata agora.